flotilla da liberdade demostrou que hai aínda valores de solidaridade, de fraternidade para defender o mundo e, sobre todo, para defender que hai un bloqueo ilegal en Palestina, unha ocupación, un apartheid. O día 28 de xuño, na madrugada, estando facendo a guarda dúas persoas da tripulación e eu mesma, recibimos ás 12:10 da madrugada, vimos que dous barcos que viñan seguíndonos durante xa 2 días, uns barcos non identificados, vimos como desviaban a súa trayectoria de 20 millas e se achegaban ao barco Mariam. Ás 12:10 avisamos ao capitán para que despertara e para que viniera. Ás 12:15 recibimos unha chamada telefónica da Armada israelí do Servizo Secreto, o ISPD, para decir que se iban a chegar ao barco. Ás 12:15 estaban diante do barco con 3 Zodiac enormes, cargadas de 40 soldados armados ata a médula, como se fora unha guerra, contra 18 activistas pacíficos de Galiza, de Israel, de Palestina, de Canadá, de Suecia, de Noruega e de Rusia. Ás 12:15 da noite estaban diante de nós para ofrecer unha negociación pacífica, dixeron. Claro, despois do Mavi Marmara non lles quedaba máis remedio, despois de ter asesinado a 10 persoas, que unha negociación pacífica. Nesa negociación ofreceron que déramos a volta e o capitán díxolle que non podíamos dar a volta porque nós navegábamos en augas internacionais, navegábamos baixo a legalidade, que éramos unha flotilla europea, un barco europeo de pabellón sueco e que non tiñamos nada que voltar, que estábamos navegando en augas internacionais. Ás 12:20 voltaron a ofrecer un acordo dicindo que eles ofrecían entregar a mercancía humanitaria para levala directamente eles a Gaza, de moi boa fe, pero que antes teríamos que ir ao porto de Ashdod con eles e que viría unha persoa israelí con nós para entregar esa mercancía. Dixémosles que non. Ás 12:30 desapareceron, voltaron a vir, a amenazar, a estar alrededor e a 1:15 produciuse a abordaxe. Unha abordaxe con violencia, unha abordaxe con uso de forza desproporcionada, unha abordaxe na que entraron alrededor de 40 soldados israelís armados ata a médula, como se fora unha guerra, e na que entraron pola popa, nos desplazaron a empuxóns as 12 persoas que estábamos na popa, na proa, e logo foron a tomar o control do ponte de mandos. O control da ponte de mandos tomouse con violencia, tanta violencia que usaron pistolas Tanzer con descargas eléctricas sobre a tripulación. Os berros eran aterradores. Nos empuxóns fixéronos isto, ou isto, e así todas as pernas. Esto nos empuxóns, a mí non me tocaron directamente, pero sí, os empuxóns recibín estes impactos, pero os meus compañeiros que ainda siguen retidos, as 11 persoas da flotilla que ainda siguen retidas, están algúns con heridas graves. Tomaron con uso da forza. Israel realizou un acto de piratería internacional en augas internacionais, incumplindo toda a legalidade internacional. Retívonos pola forza. Colleu material privado como os nosos teléfonos móviles que ali siguen, colleu documentos privados que ali siguen e que non nos devolveron. E tivéramos nun secuestro ilegal durante 20 horas, hacinados nos colchóns que teñamos na proa e pedindo comida case por favor. Comimos, claro que comimos, e aparte mantivemos a dignidade hasta o último minuto, e cando saímos do barco dixémosle, ides rascar a cona, porque sodes realmente uns asesinos, e dixémosles, non se entenden o galego, pero deu-nos igual. Cando nesas 18 horas, para ir ao baño acompañábante 2 soldados, no caso das mulleres, e 3 soldados no caso dos homes. Fixéronos 3 cacheos, e despois de chegar ao porto, e cando estábamos xa prácticamente chegando ao porto de Ashdod,
que un porto militar o que fixeron foi manternos durante 2 horas dando voltas porque había unha manifestación pro-Palestina. Nesas horas de espera pudemos comprobar como os barcos militares navegaban paralelos como unha escenificación, como un bienvenido Mr. Marshall, e chegamos a ese porto de Asdod e había máis de 300 persoas agardando, 300 persoas, que se di pronto, agardando pola flotilla da liberdade como se fora unha flotilla terrorista. Esas 300 persoas tiñan cámaras, tiñan vídeos, tiñan teléfonos móviles grabando e estaban pois ali exercendo un exercicio de ostentación militar. Estaba o xefe de Mariña e era un exercicio de ostentación militar para decir que acababan de coller a presa. Pero nós saímos con moita dignidade. Saímos con dignidade porque nós non somos uns delincuentes. Somos persoas pacifistas que seguimos sendo humanas, que temos valores fraternais e que denunciamos esta masacre no pobo palestino, este bloqueo ilegal a Gaza. A flotilla da liberdade triunfou. A flotilla da liberdade non puido chegar a Gaza, pero rompeu o bloqueo informativo existente con esta denuncia internacional do bloqueo na cidade e na franxa de Gaza. Conseguimos eso, principalmente, e conseguimos a solidaridade, e conseguimos tamén que Galiza estivera nese momento. E agora o que pedimos é seguir traballando, e sobre todo, liberdade para os 11 activistas que siguen ali, de Noruega, de Rusia, de Suecia, de Canadá, persoas pacifistas que foron a entregar mercancía humanitaria. E ademais, decirvos que cando baixamos do porto un por un, porque non queren ademais que aparezamos todos juntos, senón un por un, así facendo moita significación, con un control de unha hora, no que ollaban as costuras do pantalón con máquinas durante casi 10 minutos, como estuviéramos algo aquí, paquetes de caramelos abrindo un por un, como se houbera ali tamén chips, no que ollaban pois, un control exhaustivo, non? Pois deronnos unha carta de benvida a Israel. Nesa carta decían: vostedes equivocaron o seu rumbo non debía de ser Gaza, debían de ser outros destinos. Vostedes equivocaron o seu rumbo, non existe un bloqueo ilegal en Gaza. E nós, nesta flotilla, e tamén dende BDS Galiza, dende BDS Mundial, dende Rumbo a Gaza, dende Ship to Sweden, dende todas as organizacións que apoiaron esta ruptura do bloqueo, esta ruptura sobre todo do bloqueo informativo, o que decimos é que estábamos navegando en aguas internacionales, estábamos navegando baixo un pabellón europeo, que estábamos navegando de forma legal e que estos piratas de Israel, deste estado terrorista, deste estado asesino, nos retiveron ilegalmente. E ademais, por último, decir que agardamos que o Estado español tome accións contra este secuestro internacional de 20 horas, contra esta retención ilegal, contra esta captura de bens privados como telefonía, como cámaras, como documentos privados, e tamén que tome medidas contra o apartheid de Israel e contra este bloqueo que están facendo ao pobo palestino. Seguiremos traballando, non tivemos medo, non nos quitaron a dignidade e hai que liberar a estas persoas que están e continuar defendendo ao pobo palestino. Moitas grazas.